Chegan os venres que adicamos, xa saben, en grande parte aquí na terraza de Radio Culleredo á saúde. Hoxe abrimos ou poñemos en marcha a nosa acea da saúde e temos a Glenda Rodríguez, a Martín Iglesias, a Tino Pérez, que son profesionais do Servicio de Asistencia de Atención Primaria de Culleredo e veñen falar deso, de saúde, darnos consellos e alertarnos. Hoxe, ademais, imos falar, neste caso, pois de un tema que no que deberíamos todos poñernos un poquinho as pilas, porque, bueno, que tal vos días aos tres, a xente, non sei se nos cuidamos moito. Normalmente temos un bo sistema de saúde, pero non sei se os usuarios nos comportamos. Moi bons días. Bos días. Somos vos, cumplimos con a saúde ou non? Ou temos que ir moito a médico? En general cumplimos, vamos cumplindo, cada vez máis. Bueno, de todos modos temos vos profesionais, neste caso polo menos aquí en Culleredo. E hoxe de que imos falar dun tema que no que nos debemos, como digo eu, poñer as pilas todos, non? Pois como nos programas anteriores falamos dunha gran causa de mortalidade como foron os cancros, hoxe vamos a falar de outra gran causa de mortalidade, como son as enfermedades cardiovasculares. Vamos a falar en concreto dos factores de risco, que son estes factores que aumentan a probabilidade de ter unha destas enfermidades. Imos tratar dunha maneira moi sinxela. Imos falar de varios, imos facer unha breve descripción sobre eles, as consecuencias que ten que non estén ben controlados, e imos dar un consello breve de cada un para axudar a controlalos. E quizáis as enfermedades cardiovasculares son unha das causas, non sei se o digo ben, pero das máis importantes ahora de falecementos e de problemas de saúde, non? De feito, é a gran causa de mortalidade ahora mismo. Bueno, falaba de factores de risco, seguro que en algún caemos, non, os usuarios. Vamos a repasar cal serían os fundamentais. O primeiro, por exemplo. Pois o primeiro do que vamos a falar vai ser da hipertensión arterial. A hipertensión arterial é cando temos a tensión máis de 140/90, é dicir, máis alta de 140 alta e máis alta de 90 baixa. Pero que é a hipertensión? Ti, Fran, sabrías explicar o que é a tensión arterial? A ver, casi non o intento. Mellor que o expliquedes vos, que sodes os expertos. Vale, vamos a explicar dunha forma sinxela e moi gráfica. Vamos a comparar o corazón e as súas arterias con unha bomba de auga e as súas tuberías. Se nós temos unha bomba de auga nos recomendan que funcione unha presión, non nos atrevemos a facela funcionar unha presión máis elevada. Se o facemos así, corremos o risco de que o rompa unha tubería ou se rompa a propia bomba. En cambio, se a facemos a traballar, por exemplo, con unha presión un pouco máis elevada, vemos que a máquina está forzada, pero funciona, non rompe. E se lle metemos moitísima máis presión, sí que hai máis risco de que rompa. Pois o corazón e as arterias funcionan da mesma maneira. As arterias chegan a todo o corpo, polo tanto a hipertensión afecta a todo o corpo, pero sí que nos vai dar uns síntomas máis destacados cando afectan, os afectados son os órganos máis importantes. Por exemplo, se temos a tensión elevada e afecta o cerebro, pois podemos sentir dores de cabeza ou mareos, pero se está moi elevada hai risco de que rompa unha desas tuberías, unha desas arterias. Se rompe isto, sucederá un derrame cerebral cas consecuencias fatais que todos sabemos. En cambio, cando temos tamén a presión elevada e rompe unha das tuberías máis pequeniñas nun ollo, unha arteria dun ollo, sí que temos un derrame ocular, que sí que é máis común, e creo que todos coitamos falar deso, de cando temos a tensión alta, temos un ollo vermello. E outro dos afectados, outro dos órganos afectados é sempre os riles, os riñóns. Os riles funcionan como unha membrana. A sangre chega a través das arterias e esa membrana filtra a materia que o corpo non utiliza e excreta a través de orina. Que pasa se esa membrana a sometemos a unha presión moi elevada durante moito tempo? Esa membrana vai empezar a filtrar mal e pode verse afectada a afectación renal, a función renal. E sobre todo na bomba, o que é a bomba da auga, o corazón. Se o corazón está sometido a moita presión e ten que facer moita forza para expulsar esa sangre, pode fallar antes, pode provocar unha hipertrofia, unha arritmia, e iso en xeral o que provoca a hipertensión a grandes rasgos. E que consello breve daríamos para a hipertensión? Tes algunha idea, Fran, de que consello daríamos para a tensión? Non, pero me estou poñendo moi nervioso, No, pois vamos, a ver, como sempre, deporte de maneira constante, unha alimentación saludable, frutas, verduras, pero vamos a tratar un tema concreto da alimentación
que é a sal. Falamos da sal porque o noso corpo, cando inxere sal, esta sal atrae líquidos e, polo tanto, aumenta a tensión nestas arterias. Pero non falamos só da sal física que pillamos cos dedos e a poñemos encima dos alimentos, senón a sal que ven propiamente en certos alimentos, como son os embutidos, como son as conservas, e despois tamén hai que determinados alimentos que a mellor non somos tan conscientes, pero, por exemplo, as pastillas de caldo, esas están moi ricas en sal, e calquera bebida, ollo con isto, que calquera bebida que teña gas, esas burbullas fórmanse con sal. Pois, ollo, porque está ben que o digades, porque son cousas que moitas veces a xente abusamos de todo isto. A hipertensión, decía que me poño nervioso, porque claro, hai moitas cousas que dices tú, home, pois a veces teño un pequeno derrame no ollo. Bueno, hai que vixiar sempre a saúde e sobre todo ter esos hábitos. Logo falamos ao final que consellos xerais dades, non? Cal sería outro dos factores importantes á hora de risco deste tipo de doenzas? Imos falar dunha que é moi común e ademais asusta moito a poboación, que é a diabetes. A diabetes sabemos que é uns niveles de glucosa inadecuados no sangue das nosas veas arterias. Hai que pensar que a maioría dos alimentos que comemos convértense en glucosa porque a glucosa é o noso combustible, é o combustible das células do corpo. Pero os niveles altos desta glucosa en sangre o que fai é que poden dañar o corazón, os riñóns, ollos, nervios, fundamentalmente porque ao pasar polo aparato circulatorio as tuberías que decía Martín antes é como se erosionase por dentro, como se rayase por dentro as paredes de esas veas, desos vasos. Esas ralladuras fan que sexa máis fácil que se peguen aí as placas de ateroma. Falará despois desto a nosa compañeira un pouco dese tema. Que temos que facer para controlar o azúcar no sangre? Pois facer algún cribado para monitorizar a glucosa, algún análisis de sangue, e se ve que temos o azúcar alto, podemos ir ao médico para controlalo. O ideal para que non nos suba moito o azúcar é consumir poucos produtos doces, pero non só os doces levan azúcar, non só os doces levan glucosa. Tamén podese transformar en glucosa outros hidratos de carbono contenidos noutros alimentos como poden ser a pasta, as patacas, o arroz ou as fariñas. Temos que controlar eso, facer exercicio físico é unha cousa que non se ten moito en conta, que é sono de calidade. Cando non facemos sono de calidade, aféctase tamén os niveis de azúcar no sangue. Por eso é importante que o saibamos controlar. Isto, o que decía que a diabetes se a asociamos a outros problemas, os outros problemas multiplícanse. Agora vai falar Glenda da dislipemia. Os vai contar algo do colesterol. E claro, agora decías dislipemia, e iso que é o que é, non? Colesterol, tamén dos males da sociedade actual, non, Glenda? Sí, yo creo que no podemos hablar de hipertensión y diabetes sin mencionar la dislipemia. El colesterol que suena así muy mal, pero son todas las partículas de grasa que circulan por el cuerpo. Y de hecho, aunque tienen muy mala fama, en su justa medida las necesitamos. Es algo bueno porque ayuda a formar hormonas, vitaminas e incluso ayuda a la digestión de las grasas. El problema viene cuando tenemos un exceso de estas partículas. Volviendo un poco al símil que hacía Martín de las tuberías, estas partículas se depositarían en las paredes, pues como si en esa tubería de repente se empiezan a depositar tierra, piedras, etc. El diámetro será más pequeño y por ahí pasará pues menos sangre o menos agua, si fuese una tubería. De ese atasque podemos tener consecuencias pues como un infarto, un ictus, ACV, etc. Entonces, como norma general, en una persona sana, sin otros factores de riesgo, tenemos que intentar tener un colesterol total menor de 200, ¿vale?
Y para ello, como consejo, y bueno, intentando irnos un poquito de lo típico, ¿no? Que sería pues no tomar bollería industrial, alimentos procesados, pues como magdalenas, pizzas, etcétera, voy a proponerle a los oyentes algo que nosotros vemos mucho en consulta, que es intentar eliminar esa cena diaria de bocadillo con fiambres como chorizo o quesos grasos. Pues por otras opciones igual de rápidas y con menos grasas saturadas y mejor calidad de nutrientes, pues una tortilla francesa con ensalada, por ejemplo, o una ensalada de lentejas, se me ocurre. É que me estou poñendo máis nervioso aínda porque me estou dando conta que a maioría de nós, bueno, seguro que vos non, pero eu sí, cumplo moitas das cousas para non alimentarme ben, nin cuidarme e ter moitos factores de risco, o sea que, bueno, cando remate o programa vou ir ao médico, me parece, porque isto é tremendo. Este é o problema, e isto é o bo deste programa, que poñamos un pouco en alerta a xente, porque ao mellor non nos damos conta de que estamos a incurrir unha serie de fallos que nos poden dar un disgusto un día. Falamos da hipertensión, da diabetes, do colesterol alto, a dislipemia como factores de risco para ter unha enfermedade, un problema vascular. Pero hai máis, a mí se me ocurre Martín, no que moita xente tamén incurre, non? Sí, no tabaco. O tabaco xa de por sí está composto por miles de toxinas que aumentan a probabilidade de que teñas todo tipo de cancros, todo tipo de enfermedades, pero como hoxe estamos dedicados ao sistema cardiovascular, vamos a explicar un pouco como afecta. Afecta, ten relación con todo o que dixo Glenda ahora. Vou volver a ser moi gráfico e volver a esa bomba de auga con esas tuberías. O tabaco fai que esa auga que circula por as tuberías sea máis espesa, este máis sucia, esa suciedade se acumule nas paredes das tuberías ou incluso pode chegar a provocar un tapón, que o tapone, dependendo do tapón, chamas unha trombosis, ou que se desprende unha placa de suciedade dunha parede, vai a parar a unha tubería máis pequena e tamén a tapone, que pode ser no corazón un infarto, no cerebro un ictus. Pero ademais deso, o que provoca o tabaco é que esas tuberías, esas arterias, a parede este máis ríxida. E ao parede estar máis ríxida porque as arterias son un pouco elásticas e soportan un pouco mellor a tensión, pero se volven máis ríxidas hai máis risco de que rompan. Por eso o tabaco tamén perjudica bastante en este sentido. E que consello daría o tabaco? Que non hai un consumo seguro de tabaco, igual co alcohol. Consumo cero. Pero tamén quería destacar os fumadores pasivos, é dicir, esas persoas que están en contacto continuo con fumadores que inhalan ese fume de tabaco de maneira continua, que se está demostrando que tamén teñen un risco elevado de enfermedades cardiovasculares. Evidentemente todas estas son cousas que debemos evitar, como debemos a través da saúde, non? De ter unha boa saúde e evitar o sobrepeso, a obesidade, que é un problema tamén dos, digamos, das, non sei como decilo, das, non sei decir pandemia, ao mellor non é pandemia, pero sí das lacras que desgraciadamente a nosa sociedade ten a nivel de saúde, non, Glenda? Sí, a mí me gustaría hacer aquí un inciso a raíz de lo que dijo Martín, que con el tema, voy a volver a traer el tema del alcohol porque es algo muy, muy común, muy instaurado y seguro que os suena a todos, que es esto de, a mí me han recomendado un vasito de vino al mediodía con la comida que va muy bien para el corazón. Bueno, es algo que tenía sentido en su momento porque así se pensaba, es decir, esto es así. Pero ahora la verdad es que vamos a desmontarlo en estos 15 minutos. Están aquí cayendo varios mitos, pero no, al margen de la asociación positiva que en relación a todos este riesgo cardiovascular, ¿no? Está demostrado que se espera también tiene niveles, tiene problema esto a nivel del hígado. Entonces, nada, dar ahí ese apunte porque creo que sí que es algo bastante extendido, que si vamos haciendo ahí un poquillo de mella, pues mira,
Eso, mira, agora que o dis, o meu pai morreu moitos anos e decía que de vez en cando se tomaba un vasiño de whisky porque era vasodilatador, que yo dixera o médico, non? É dicir, esa creencia está aí na sociedade moitas veces, non? E cousas que ao mellor debemos deixar ben claras. Sí, que e aunque sea pues vasodilatador, hai outros vasodilatadores. Efectivamente, sí, como sí. decía o papá, vasodilatador, pero non un vasodilatador á comida e outro á cena, non? Sí, bueno, son costumbres de antes y que se han defendido también mucho desde la sanidad, esto hay que decirlo así. Pero bueno, o da copa de viño e ca comida seguimos coitando todos os días. Todos os días. Os taninos son vos. Sí. Tanino. Bueno, pues deixamos ben claro o tema. Hai que dar apunte. Deixamos ben claro o tema. Seguimos con o que pode ser conductas ou factores de risco a hora de poder atoparnos con un problema vascular. Decíamos obesidade, non? Pois mira, da obesidade, pois sí, é unha das plagas ou das lacras do século XXI, sobre todo no mundo industrializado. No primeiro, o que chamamos primeiro mundo, os países que se están desenrolando tamén agora, tamén teñen o mesmo problema, non? Afecta moito á saúde, porque sabemos, además sabémoslo todos, que ter un peso saudable ten moitos beneficios. O índice de masa corporal é o que nos vai a dar este parámetro, o que vamos medir nós na clínica, que ten que ver co peso e ca talla, según as táboas, uns cálculos, facemos o índice de masa corporal, danos se estamos ben, se somos obesos ou estamos por debaixo do peso ideal. E depois tamén utilizamos outro parámetro que é o perímetro abdominal. O perímetro abdominal, que parece que é algo moi sinxelo e moi pouco clarificador, danos moitísima información porque medindo moita casuística determinouse que pódese medir a grasa abdominal, que é un factor fundamental dentro de estos factores de risco que estamos falando agora. Vale. Con respecto á obesidade, se sabemos todos o problema que ten, os problemas teñen que ver non só co cardiovascular, teñen que ver tamén co músculo esquelético e teñen que ver con que nos coste levar a cabo unha vida saudable, porque temos problemas para mover tanta masa. Entón, importante, o mesmo que falamos hasta ahora, a dieta, o exercicio físico, e volvo a insistir no sono de calidade. Dormir ben. Dormir mal tamén pode afectar a obesidade. E a mí me ven a cabeza, ahora que o dis, é dicir, pode ser, a mí moita vez, eu teño barriguita, como temos os que non facemos exercicio. E te dicir, no, pero ti estás delgado, non te preocupes, non nos fiemos deso, controlemos moitas veces os nosos niveis de masa corporal e a grasa que podemos ter, porque eso de que ti estás delgado, ao mellor non, estamos delgados, pero temos máis peso do que debemos ter, non debemos fiar deso que te dicen sempre, non? Sí, al final eso nos estamos dejando llevar por un vistazo, ¿no? del cuerpo de una persona. Podemos ir un poquillo más allá, que es la composición en grasa, la composición en músculo, ¿no? de ese cuerpo, que es un poco lo que intentan medir esto que ha comentado Tino, pues cada método con sus virtudes y sus problemas, ¿no? Pero sí, ir un poquito más allá. Y el aspecto físico, una persona puede estar muy delgada por constitución y sin embargo no estar sana en el sentido de no estar alimentándose bien, que nos va a llevar a lo que, pues un poco a lo que hemos hablado, ¿no? Un colesterol alto, unas cifras de azúcar elevadas, lo mismo con la tensión, o puede estar muy delgada y sin embargo ser una persona muy sedentaria, ¿vale? Y que eso también es importante. De hecho, es un poco el factor con el que vamos a terminar, y es que está más que demostrado que las personas que no realizan actividad física regular tienen un mayor riesgo de padecer un ataque cardíaco, lo cual ya es motivo más que suficiente, ¿no? Para ponernos un poquillo las pilas. Ayuda además en todos los factores que hemos hablado. El deporte lo engloba todo, es bueno para todo. Controla la tensión arterial, los niveles de colesterol, los niveles de azúcar, nos mantiene en un peso adecuado. Y luego
Como pequeño consejo que traemos para este factor, dos que igual pueden llamar un poquillo la atención por ser más diferentes. Primero, al margen de lo que ya sabemos, que es caminar viene bien, piscina también, ¿no? Un ejercicio más aeróbico, empezar a añadir ejercicio de fuerza, si puede ser 2 veces o 3 por semana. Y luego disminuir a 30 minutos las conductas sedentarias, es decir, no estar sentados o sin hacer nada, una actividad física mínima, más de 30 segundos. Pues si estamos leyendo, si estamos viendo la televisión, a los 30 minutos, levantarnos, darnos un mini paseo, ponernos a hacer una actividad, aunque sea una actividad física ligera, pues quito la ropa de la lavadora y la tiendo, me pongo a hacer este recado. Estar activos. Sí, no pasar mucho tiempo seguido sin hacer nada. Esto que ahora está muy de moda con las pulseras inteligentes que te mandan, que ya te riñen, que te mandan a levantarte que cada... te pitan o algo. Sí, Sí. Pues lo hacen por algo. Bueno. En definitiva, que cumplo bastantes de os factores de risco, e non o digo de broma, igual que me pode pasar a mí, e pode pasar a moita xente que o mellor non se dá conta. Hai que mirar no espello da conciencia, repasar un pouquiño se estamos a incurrir en algúns destes ou de outros que falamos agora dos máis importantes, e dos que ao mellor se empezamos a dar pasiños podemos mellorar moito e evitar un disgusto, non? Decía eu ao principio, bueno, que conclusión sacades, que mensaxe lanzamos? Bueno, eu vou vos contar 2 cousas. A primeira vai asustar un pouco, pero é o que hai. É que estamos falando de factores de risco, vale? Cando son factores de risco falamos de probabilidades, vale? Quero decir, non ter ningún factor de risco non exclúe a posibilidade de padecer unha enfermidade cardiovascular. Ese é o primeiro punto. E o segundo punto, telos todos tampouco quere dicir que vayas a padecela. Pero tes máis boletos. Exactamente, compras os boletos para tela, pero podete coller un coche aí cruzando a rúa telos todos, hipertenso, diabético, dislipémico, obeso, e non morres deso, vale? Quero dicir que é unha probabilidade. E despois o que estaba sano como unha manzano, facía ejercicio, facía non sei que, non facía dieta, e deulle un infarto. Pois sí, porque é probabilidade, vale? É estadística. Bueno, ao final eu quería rematar con que todos estos factores, algúns son enfermedades propiamente dichas, outros son hábitos ou condicións de vida, pódense modificar, pódense corrixir, vale? Os hábitos pódense corrixir e as enfermedades pódense tratar. En canto aos hábitos, eu na consulta sempre fago unha recomendación. Cambiar os hábitos de golpe non funciona. Ninguén é capaz de decir a partir de mañán vou ir ao gimnasio todos os días. Non funciona. Porque va o primeiro día, o segundo, o terceiro, xa doelle unha perna e non pode ir, ou ten algo que facer e non pode ir, ou busca excusas para non ir. Ese é o primeiro. Para cambiar de hábitos o que hai que facer é facelos pouco a pouco. Hai un libro que saiu xa hai 7 anos, 7 ou 8 anos, pero está de moda outra vez, que chamase Hábitos Atómicos. É de un norteamericano, James Clear, que fala de como cambiar os hábitos dunha forma progresiva. Levamos toda a vida con un hábito e é moi difícil de cambiar de golpe. Vamos ir pouco a pouco. Eu sempre poño o mesmo exemplo na consulta. Se eu collo un avión para ir de Alvedro a Nueva York e o desvío un grado na pista de despegue, non chega a Nova York, moi seguro que cheguemos a Buenos Aires. Quer dizer, pequenos cambios no inicio, pequenos cambios ahora, son grandes cambios ao final, son grandes cambios ao longo do tempo. Entón, cambia as cousas pouco a pouco, non queras facer moito de repente. Vai, pois, se non camiño nada, pois empezo camiñando 100 metros, non teño por que camiñar 3 kilómetros, podo camiñar 100 metros e volver para casa. 1, 2, 3, hasta facelo o hábito. E cando fagamos o hábito de camiñar 100 metros, xa faremos o hábito de camiñar 200, 400 ou 1000, pero pouco a pouco. O sea, aos poucos. E sempre buscando satisfacción no que facemos. Comer máis froita. Pois o mellor que tens que facer é poñer o froiteiro máis cerca da mesa ou poñelo na mesa onde ves a televisión. Pois ter a froita á man, vai che dar máis gusto collela. Ou a auga.
pois ter unha xarra de auga, unha botella de auga cerca de onde pois pasas máis tempo para beber máis. Como isto moitas cousas, pero pouco a pouco e buscando pequenas satisfaccións dos logros que conseguimos cos pequenos hábitos que facemos día a día. Porque non sei por qué, pero é máis fácil coller un mal hábito, custa máis que un bo hábito e un hábito san. Vamos a ver se entre todos e todas collemos os vos pouquinho a pouco, como di Tino, e evitamos o que é un serio risco de perder a vida ou de ter un problema de saúde importantísimo. Bueno, pois a Glenda, a Martín e a Tino, moitas grazas, porque isto é previr en saúde, que é o que máis importa. Ata dentro de 2 semanas. Grazas. Moitas gracias. Deixa de ser luminoso.